Bueno, pois boas tardes a todos. Vamos a dar inicio entonces ao pleno ordinario número 4 do mes de marzo. Temos como primeiro punto da orde do día a aprobación das actas número 2 da sesión de pleno extraordinario do 9 de febreiro e número 3 da sesión de pleno ordinario do 24 de febreiro. Algúnha cuestión sobre a acta? Perdón, María Xosé vai a vir? Eso era o que quería decir, nada, que disculpala porque ten, bueno, motivos laborales. Vale. Non pode vir. Señora alcaldesa, queremos saber qué es esto. Son as... Bueno, en conmemoración a carreira da que se fixo o Día da Muller, entregáronse aos participantes como conmemoración do día 8 de marzo unhas botellas reciclables, vale? O logotipo do Concello e do día 8 de marzo. E como temos que empezar a forrar o diñeiro como sea, pois demos unha botella para que veñades ca agua posta da casa. Ah, sí. É un regalo, bueno, é un detalle para todos os membros da corporación, pero aproveitamos e vamos a dar unha doble utilidade. Bueno, vale. A proposta do BNG tamén fora de reducir os plásticos das botellas, non? Que fixeran no seu momento. Sí, bueno, estas botellas xa lle explicaran no seu momento que non son de plástico, que son de PET, que é reciclado, pero bueno, temos que tratar de ir recortando custes donde sea porque as facturas cada día son, como para todos, por outra parte, pois máis elevadas e os suministros cada vez máis caros. Ben, falaba da aprobación das actas, queredes votalas por separado? Algúnha cuestión sobre a acta? No. Por separado. Por separado. Acta número 2, votos a favor? Abstencións? Acta número 3, votos a favor? Non estaba vostede, verdad? Non. Estaba enclaustrado. Sí, é verdad. Moi ben. Pois quedan aprobadas a acta número 2 e a acta número 3. Como punto número 2 temos a aprobación da modificación do Plan de Acción para o Clima e Enerxía Sustentable PACES do Concello de Muros. A proposta ven informada favorablemente por unanimidade pola Comisión. Trátase de aprobar unha corrección nas táboas das medidas TP02 e TP03 e no gráfico da páxina 4 que había uns erros que se detectaron a hora de incorporar o plan na plataforma onde se inclúen estes plans. Intervencións, señora González? Nos xa votamos a favor na comisión informativa. Moi ben. Parecenos ben. Señora Martínez? Non, nada. Señora Sambade? Nada, está ben. Señora Quintela? Bueno, pois entonces pasamos a votar a proposta. Votos a favor? Pois queda aprobada a proposta por unanimidade. Temos como punto número 3 a aprobación das bases reguladoras e convocatoria que rexerán a concesión en réxime de concorrencia competitiva de subvencións para a rehabilitación de edificios e vivendas na área de rexeneración e renovación urbana no conxunto histórico de Muros. A proposta ven informada favorablemente pola Comisión cos votos a favor do Grupo Popular e Socialista. Como xa temos comentado en anos anteriores, en anteriores ocasións, as axudas á rehabilitación no caso 6 están pendentes de convocar os acordos correspondentes á parte da fase 10ª do 14 de 2 de 2015, a fase 11ª do 27 de 10 de 2015 e a fase 12ª do 26 de 10 de 2017. Quedaría aínda pendente outra fase 13 que tería que ir nunha nova convocatoria. Como vos decía, no mes de novembro de 2021 convocamos as axudas que quedaban pendentes de justificar correspondentes á fase 10ª en total de 21.289,44 euros. O prazo de execución destas actuacións, as financiadas en virtude dos acordos asignados nas comisións bilaterais dos anos 15, marzo do 15, outubro do 15, os relativos ao Plan Estatal 2013-2016, de comisións bilaterais de outubro do 17, se prorrongaron mediante unha adenda ata 1 de 10 de 2022, sendo preciso aprobar as bases de convocatoria de subvencións adaptadas ás novas normativas de aplicación.
Resulta evidente que a xestión destes fondos arrastra un retraso moi elevado desde o ano 2016 e, aínda que os prazos son bastante xustos, temos que tratar de que os fondos cheguen aos destinatarios das axudas. Tampouco descartamos a posibilidade de que se autorice unha nova prórroga, dado o retraso generalizado que hai na tramitación de todos estes fondos en xeral, en todos os concellos, nuns casos polos paróns da pandemia, noutros casos por falta de materiais e incrementos de prezos. Hai unha consulta do IGUS ao Ministerio pendente de resposta e esperamos que o Ministerio mostre sensibilidade neste sentido e que, polo tanto, se volva a ampliar o plazo como xa se fixo no pasado. Se se dera ese caso, habería que modificar os prazos que figuran nas bases. O ámbito de aplicación das axudas inclúe o ámbito establecido no Plan Especial de Protección do Conxunto Histórico Artístico de Muros, coa delimitación que se establece na base 1.2 e que se especifica no anexo 4 das bases. Incluímos a maiores da Comisión un plano, donde ven especificado. Este ámbito non coincide exactamente, un pouco superior ao do Plan Especial, porque cando se aprobaron estes plans, que foron, como digo, no ano 2015, ainda non estaba aprobado o Plan Especial. Entonces, o ámbito é un pouquiño superior. As axudas son para propietarios ou aquelas persoas que teñan un dereito real sobre o inmoble que lles permita acometer as actuacións ou os inquilinos autorizados polos propietarios. Os gastos subvencionables inclúen as obras ou traballos de mantemento e intervención en edificios e vivendas, instalacións fixas, equipamento, e se poderán incluir tamén honorarios de profesionais e relación de proxectos. A cuantía máxima das axudas non poderá exceder do 35% do custo subvencionable ata un máximo de 11.000 euros e irán graduadas segundo os criterios de avaliación da base 1.9. Intervención, señora González. Bueno, parece-nos benvida, como non pode ser de outra maneira, e falta fai ao Concello de Muros que cheguen esas axudas, porque se botamos un ollo a todo o que é o casco histórico, vemos que efectivamente fai falta un pulo para que a xente se anime a rehabilitar esas casas, que é unha pena que efectivamente hai moitas en moi mal estado. Nos na Comisión Informativa xa apuntamos que nos parecía que non coincidía o ámbito co do plan especial. Entón non entendíamos por que efectivamente non coincide. Entón, a nosa pregunta é: as casas ou as edificacións que están fora do plan especial, que non están dentro do ámbito do plan especial, van ter que seguir a normativa do plan especial se se lle dan axudas, ou as axudas se lle van a dar e esas edificacións non teñen que cumplir? Entendo que non, se están fora do ámbito do plan especial, terán que cumplir a normativa que lles esa de aplicación a ese espacio. Do Pexón, pero non do plan especial. A normativa que é establecida no Pexón. A parte que non ven que inclúe maiores, parte da zona do Cabo de Rebordillo. Sí, por eso. Entón, a pregunta da xente é: se eu non teño as condicións do plan especial e quero pedir unha subvención, poden a pedir igual, porque están dentro dese ámbito, pero non teñen que cumplir. Non, terán que cumplir as condicións que se establece a propia normativa de aplicación neste caso. Vale, nada máis. Entendo que sí. Ben, pois nós, como non pode ser de outra maneira, estamos a favor, claro que sí, de que se aprobe esta norma, estas bases. Moi ben, gracias, señora Martínez. Non, nada. Señora Mazamade. Sí, claro, estou de acordo de que se aproben efectivamente algo necesario para que os veciños teñan acceso a unha axuda para a rehabilitación das súas vivendas. Estou de acordo. Señor Quintela. Nada que comentar. Moi ben, pasamos entonces a votar a proposta de bases. Votos a favor. Queda aprobada a proposta por unanimidade. No punto número 4 temos a modificación das bases xerais reguladoras para a concesión de subvencións a entidades deportivas. A proposta ben ditaminada favorablemente na comisión cos votos a favor do Grupo Popular e cos informes correspondentes do Departamento de Deportes e Secretaría. Trátase de modificar os artigos 1, 4, 5, 7 e 11 e 13 das bases aprobadas no pleno do mes de setembro de unanimidade, como dixemos en aquel momento,
Creo que todos os membros da corporación somos sabedores do dinamismo que as organizacións deportivas teñen no noso concello, cubrindo ademais cada vez máis áreas deportivas, como o trail que acaba de organizar os Runners este fin de semana, diversas probas de atletismo, ciclismo, natación e, por suposto, fútbol e remo. Así que reiteramos unha vez máis as felicitacións a todas as persoas implicadas na xestión, non sempre fácil, pero si sempre laboriosa destes eventos. Agradecer tamén o traballo do personal da área de deportes e da piscina municipal, que teñen moito que ver tamén con este activismo deportivo que temos no noso concello. Como se explica na proposta, as causas destas modificacións derívanse do propio funcionamento e características dos clubes que precisan adquirir ou renovar bens inventariables e equipamentos deportivos que non estaban incluídos nas bases anteriores e se eliminan requisitos que complicaban a xestión das subvencións, como ter que pagar os gastos justificativos no prazo dun mes da concesión, elimínanse duplicidades que daban problemas, como que os clubes recibiran subvencións por clube por deportista individual, e se inclúe ademais un tramo máis no número de licencias para un reparto máis equitativo dos fondos. Se queredes leo todas as modificacións. Moi ben. Intervención, señora González. Vai intervir o meu compañeiro, pode, non? Sí, claro. Acérquelle o micrófono. Na comisión informativa preguntábamos se falara cos directivos dos clubs deportivos para comentar as bases reguladoras e as súas necesidades. Díxosenes que sí, pero nós falamos con algúns directivos de algún club deportivo e parece ser que non. Bueno, de todas formas, non nos vamos a opoñer a modificar as bases, pero creemos que é necesario melloralas. Debido á perda de poder adquisitivo que sofren os clubs deportivos como consecuencia da pandemia e a crise que estamos a vivir, parecenos que resulta insuficiente a cuantía, as cuantías que se veñen ofertando, xa que este ano falamos prácticamente as mesmas que hai 4 anos. Evidentemente os custos non son os mesmos, tanto de material deportivo, transporte, licencias federativas, entre outros. Nós propoñemos unha modificación que sería poñer un solo a estas axudas e se parte de forma igualitaria para todos os clubs, poñer un mínimo, e adxudicando a todos que cumplan as normas para poder acceder, pois unha cantidade mínima de 1.000 euros como cantidade fixa e logo de forma competitiva, de acordo cas bases que se aproben, se cumplimenten esas cantidades cos criterios de valoración. Traes a proposta por escrito? Non. Bueno, entendo que é unha emenda, a modificación das bases, eso hai que poñelo por escrito, teríamos que pasalo de chegarse a tratar, teríamos que pasalo a informes do departamento correspondente e da secretaría, vale? Nós fixemos unha simulación no que os clubs de fútbol, que entendo que é por lo que fala vostede, vale? Básicamente, bueno, me imagino que basicamente se refire aos clubs de fútbol. Fixemos unha simulación dos puntos que levarían cos criterios do 21 e do 22. Vale? Por exemplo, a Esteirana, cos criterios das bases actuais, levaría 68,5 puntos, cos criterios que se modifican con esta proposta, se chega a aprobar, chegarían a 70 puntos. O Muros terían 28,5 puntos, cos criterios modificados tería 35 puntos. O Montelouro tería no 21 25,5 puntos, cos criterios modificados tería 35 puntos, e os Volantes que tería cos criterios do 21 22,10 e cos criterios do 22, estes que propoñemos, tería 30 puntos. Aquí hai unha diferencia importante entre este clube e os outros que se deriva do porcentaxe de autofinanciamento que compromete cada clube. Vale? Cando fan a solicitude de subvención, cada clube comprométese a un cofinanciamento dunha porcentaxe. Evidentemente, iso se valora, vale, como en todas as bases de subvencións, por outra parte, como valora a Diputación, por exemplo, e canto máis cofinanciamento aporten eles, bueno, pois máis puntuación levan. A proposta que vostedes presentaron na comisión informativa foi pedirlle, ademais da conta xustificativa da subvención, a contabilidade de todos os clubs, para evitar, bueno, pois problemas como os que tiveron no pasado. A nós esa proposta non nos pareceu proporcionada, xa yo dixemos en ese momento e yo repetimos agora, porque, bueno, as entidades xa saben que teñen que ter unha contabilidade e nós non somos nin o Ministerio de Facenda nin a Axencia Tributaria.
Fiscalizamos a xestión dos fondos que proceden de subvencións outorgadas por esta entidade e, se lle tocara, pois, porque lle toca unha inspección, pois se fiscalizaría a entidade en sí. Pero iso é unha cousa que non lle pide ni sequera a Diputación. Vale. O que tratamos aquí é do reparto dos fondos, non dos fondos en sí, vale? Non do diñeiro. A partida é a que se aprobou nos orzamentos. Se se quixera modificar, habería que modificar esa partida nos orzamentos. Aquí estamos falando de criterios de reparto e de formas de outorgar a subvención e de justificala, non de cartos, vale? Sí, É dicir, non é, aquí non dicimos cada clube leva tanto diñeiro, nin tanto diñeiro. No, Leva, cada clube leva, bueno, fai unha solicitude de subvención, pide presenta unha proposta, se barema esa proposta, se os gastos son subvencionables ou non son subvencionables, dar unha cantidade fixa, bueno, é un criterio, pero complicaría bastante a xestión, no sentido de que eu non sei se van a ser capaces de justificar esa cantidade fixa. Me explico? Porque cada clube decide o que vai a facer, vale? Cos cartos que ten. Sí, pero, entonces, por exemplo, se eu lle dou unha cantidade fixa, lle estou obligando a gastar unha X diñeiro. Sí, pero que hai diñeiro en algúns casos que xa é necesario, porque as antigas axudas que hubo rondaban os 800.000 euros, un club de fútbol, xa que estamos co exemplo, en licencias federativas xa se vai a 2.500 euros. Bueno, é un dos criterios que se teñen en conta, por eso se incrementou tamén o tramo e por eso se dan a dar estas diferencias entre os criterios anteriores e os novos, porque se incrementou en unha línea máis o tramo de licencias federativas para facer un reparto máis equitativo dos fondos, vale? Eu non o vexo porque, polo que lle digo, eu non sei que proposta vai a presentar cada entidade, se vai a gastar 1.000, 500, 800 ou 30.000. En función, se eu lle dou unha cantidad fixa, vou exixir xa un gasto determinado, porque o porcentaxe de subvención nunca vai a ser o 100%. Vale? Sí, pero bueno. Entonces, eu, bueno, realmente non o vexo. Pero bueno, se vostedes queren presentar a emenda, sí, pois terán que presentala e se se acorda, se se aproba a tramitala, pois faremos o trámite. Vale? Señora Martínez? A nos sorpréndenos que a señora alcaldesa dixo na comisión informativa que falara cos clubes, que agora diga o... Como se apelido? Ramón. No, apelido. O señor que? Lago. O señor Lago, que non se falou cos clubes, por exemplo, deportivos de fútbol, sorpréndenos bastante, ao menos fiábamos da palabra da alcaldesa, pero vai ser que temos que investigar se realmente se falou cos clubes ou non, pero bueno, todo o que sexa axudar a que poidan obter máis financiamento no tempo que corre, pois avante. Moi ben. Eu non dixe que falara con todos os clubes, dixe que se respondían ás modificacións, ás desaxustes que se detectaran cos clubes a hora de facer o reparto das axudas e que en particular viñeran aquí os volantes, foi o que dixe. Señora Sambade? Bueno, efectivamente, si consiste en eliminar atrancos e buscar a mellor maneira de buscar unha subvención, pois sería partidaria de esperar a que presentara a súa proposta e debatir e mirar a ver, decidir unha vez feita a proposta formalmente o que consideraríamos mellor. Deixaríao así. Señor Quintana? Si, unha cuestión nada máis. Fixeron un simulacro de cara a saber a puntuación que obtería cada entidade. No simulacro incluíron a cantidade económica que podería chegarlle a cada entidade ou... Non incluímos a cantidade económica porque aquí as bases non fan un reparto de diñeiro. Sí, efectivamente, é unha puntuación e se reparte. Fan unha baremación das propostas que presenta cada clube e a bolsa se reparte entre esos clubes proporcionalmente. Básicamente, o que pretendemos con esta modificación é darlle aos clubes a posibilidade de que podan comprar equipamento que non o podían facer hasta agora e, por exemplo, estes 2 últimos anos nos que os clubes prácticamente non tuveron actividade deportiva, pois poucas subvencións tramitaron porque o que máis fixeron foi, bueno, pois adquirir equipamento e non era unha cuestión que fora subvencionable. E se eliminaron 2 requisitos que a nos
bueno, se impuxeran no seu momento, porque o interventor en aquel momento considerou que era necesario poñelo, que nos parece que son bastante exixentes no sentido de que se exixía que os clubes tiñan que facer, ou as entidades deportivas, falo de clubes en xeral, non me refiro só aos clubes de fútbol, tiñan que facer o investimento durante o mes seguinte á concesión da subvención, vale? E, bueno, era un requisito que realmente pois non tiña moito sentido, porque, bueno, os clubes van facendo os seus investimentos ao longo de ano, presentan a solicitud de subvención cando se abre o plazo, vale? E eso, inclúese un número máis de licencias nese tramo e se descontan, digamos, cando un clube ten un deportista que recibe subvención como deportista individual, vale? E a vez recibe unha subvención por clube, había un doble financiamento, digamos. Entonces, o que se fai é incluir no baremo un criterio que é descontarlle nas licencias federativas si teñen un deportista que recibe bolsa por deportista individual, descontarlle a súa licencia, vale? Para que non haga ese doble financiamento. E no caso de que non teña ningún, bueno, pois incrementarlo. No, a ver, se me deixa continuar. Perdón, se me permite, é que a mí as modificacións parecen ben, non me parece mal. Simplemente a pregunta era se, aparte de simular os puntos que obtería cada clube, cada documentación presentada no seu momento, se fixo, en base a esa puntuación obtida, un reparto dos fondos para saber se perden ou non perden. Evidentemente gañan, porque a puntuación é superior. Simplemente, a ver, a puntuación é superior en todos, co cal máis ou menos entendo que van quedar prácticamente igual. Evidentemente gañan porque a puntuación é superior. Que ocorre? Que hai máis entidades deportivas que o fútbol. Vale, non podemos hacer unhas bases só para os clubes de fútbol. Non, pero é que eu mencionei entidades, en ningún momento dixen clubes de fútbol, mencionei entidades. É simplemente eso, o sea, fixose un simulacro de puntuación, simplemente se fixo nese simulacro o reparto dos fondos en base a esa puntuación. Nada máis. Van a incrementar o financiamento desde o momento en que se incrementan a puntuación. Bueno, tes 21.000 euros para repartir co cal. Xa. Os cartos son os que son, non hai máis. Vas repartir en base á puntuación que teñen e lle vai tocar o que lle vai tocar e punto. Non lle van tocar, por ter 40 puntos, por ter un punto máis non lle van tocar X cartos máis porque non vas dispoñer deles. E como suben todos os puntos, ao final vai tocar máis ou menos o mismo, é o que entendo. Pero simplemente era por saber se simularon. Non fixemos con diñeiro porque a simulación a fixemos solamente con estes. Vale. Ben, segundas intervencións. Bueno, quero presentar a modificación logo. Presentas a emenda? Sí. Bueno. Non tenemos copa. Porque... tampouco se funciona. Xa, o que pasa que isto non é unha emenda das bases, isto é un texto que leestes. Quer dicir, terásme que decir, pois en cada base o que queres modificar. Bueno, pues habrá que presentarla en otro momento. O así ya. Sí. Lo que pone, ¿sabes? Los 1.000 euros. Bueno, pues lo digo otra vez. Claro. Quer dicir, que aquí isto non é unha emenda das bases, vale? As bases teñen un texto e hai que dicir, pois quero cambiar aquí isto, aquí isto, aquí isto. Adendar que se ponga un suelo que se parta de 1.000 euros a todos los grupos y luego ya lo dijo claro. Bueno, pois... Lo dijo claro, y luego que se votamos a emenda. Que se apliquen las bases non? A mayores. Claro. Votamos a emenda. Moi ben. Pois votos a favor da emenda. Pero unha pregunta, non tería que ditaminar o interventor neste caso se sería viable? A ver, de chegar a aprobarse a emenda, as bases teñen que quedar encima da mesa. Vale, ok, entendo. Porque non necesitan informe. Sí. Vale. Votos a favor da aprobación da emenda? Votos en contra? Abstencións? Bueno, pois rexeitamos a emenda con voto de calidade da presidencia, vale? Vale. Pasamos entonces a votar as bases como están, vale? Votos a favor da aprobación das bases?
Votos en contra? Abstencións? Bueno, pois quedan aprobadas as bases ca redacción original. Vale. Punto número 5. Modificación do Regulamento de Acción Social do Concello de Muros. Ben, levamos á mesa de negociación unha... Déxenos o texto para incorporar como emenda. Non trazamos nada, ya. No, como proposta de emenda, para poñela na acta. Pero a proposta que colla o que dixo él. Claro, que diga básicamente Vale. lo que él quería decir. Claro. Ben, proposta de modificación do Regulamento de Acción Social do Concello. Como decía, a proposta levouse á mesa de negociación do 15 de decembro, unha modificación do Regulamento de Acción Social, ben tamén informada favorablemente pola Comisión. A proposta que traemos está aprobada por unanimidade na Mesa Xeral de Negociación e o que se fixo con esta modificación, o que se pretende facer é modificar o artigo 2 do capítulo 1, incluindo unha axuda excepcional por circunstancias especiais, vale? Modificar o artigo 9 do capítulo 1 para facilitar a tramitación dos gastos sanitarios e dos gastos educativos, que era un pouco farragosa porque había que traela á mesa, despois llevará con a Xunta de Goberno, volver a levala, e entonces unha vez que se trate na mesa de negociación, automáticamente corresponde a alcaldía ou ao concelleiro con competencias delegadas resolvelas, sin máis trámite, sin demorar máis a tramitación que nos obliga a facer dúas mesas, vale? Modificar o artigo 11 para incluir gastos odontolóxicos e suministración de vacinas non incluídas no calendario oficial sempre que estén indicadas con informe médico ou produtos alimenticios para persoas con alerxias. Modificar o artigo 13, bueno, para darlle cabida a este cambio do artigo 11 e modificar o artigo 14 da documentación que teñen que entregar xustificativa que se inclúe informe médico no caso de vacinas non incluídas e produtos alimenticios para persoas con alerxias. Se engadiría un capítulo 5 onde se establece unha subvención por circunstancias especiais. Bueno, pois son circunstancias excepcionales non recollidas este regulamento, pois como pode ser, por exemplo, un tratamento de fecundación, vale? Ou, bueno, unha enfermedade especialmente grave que non este incluída no catálogo ou algunha cuestión parecida. Os procesos adoptivos, bueno, este tipo de cousas. A proposta que traemos é aprobar inicialmente esta modificación, someter o expediente de información pública e, no caso de que non se presente ninguna reclamación, dalo por aprobado. Intervención, señora González? Non temos nada, nos votamos a favor da comisión. Vale. Señora Martínez? Non, nada. Señora Samade? Estou de acordo. Señor Quintela? Nada, que comentar. Moi ben, pois entonces vamos a votar a proposta de modificación do Regulamento de Acción Social. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Como punto 6 temos unha moción do Grupo Municipal do BNG sobre a taxa de inflación interanual en Galicia. Señora Martínez. Paso a lela. Bueno, Ao Pleno do Concello de Muros, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego propón ao Pleno do Concello de Muros a seguinte moción para o seu debate e aprobación se procede. Exposición de motivos. Galiza, a súa economía e a súa sociedade sofre a agudización dunha suba de prezos sen precedentes nas últimas 3 décadas e que, aínda que agravada pola guerra de Ucraína e o impacto na comercialización do gas ou do cereal, xa se viña producindo durante o 2021 e os primeiros meses do 2022. A inflación é un fenómeno económico que se manifesta no incremento global do prezo dos bens e servizos dun país. Isto provoca unha perda generalizada do poder de compra do diñeiro no tempo. Por tal motivo, coñécese como imposto dos pobres porque cos mesmos cartos podemos afrontar menos pagamentos e isto perxudica especialmente as persoas máis vulnerables e con menos recursos. É, polo tanto, un problema económico e social de primeira orde. A taxa de inflación interanual en Galiza no mes pasado de febreiro foi do 8% e outro mes máis
supera a rexistrada no conxunto do Estado, 7,6%. Isto quere dicir que en febreiro de 2022 as galegas e os galegos éramos un 8% máis pobres que un ano antes. Así, por exemplo, a electricidade subiu no Estado español un 111,5% no mes de febreiro con respecto ao mes de febreiro do ano pasado. O diésel subiu un 29% e a gasolina un 25,9% con respecto a febreiro do ano pasado. A bombona de butano nunca custou tanto, pasou dos 13,37 euros hai un ano aos 18,63 euros agora, un 40% máis cara. Porén, non subiu só a enerxía, tamén o fixeron os alugueiros ou algo tan básico como os alimentos. Segundo a FAO, os prezos dos alimentos a nivel mundial está no seu nivel máis alto dos últimos 60 anos. A suba xeneralizada de prezos que estamos a vivir non está provocada por unha única causa. Son varios os elementos que está a provocar esta situación. A guerra agrava, mas a situación xa viña de antes e a pandemia tampouco explica todo. Vivimos, ademais, un contexto de escaseza de materias primas, problemas de suministro a nivel mundial, perda do control público sobre sectores claves como a enerxía, etc. O máis importante é que a suba de prezos está condicionada por decisións políticas que poden empeorar ou aliviar os seus efectos. Polo tanto, hai marxe para actuar e evitar que as maiorías sociais paguen esta crise mentras grandes empresas como as da banca ou as eléctricas multiplican beneficios. En outubro de 2021, a Rede Galega contra a Pobreza facía público o seu informe anual respecto de 2020 e sinalaba que xa entón 694.367 persoas, o 25,7% da poboación galega, estaba en risco de pobreza ou exclusión social, e estes datos aínda nos reflicten o impacto total da pandemia, polo que a situación que estamos a vivir van empeoralos. Ademais, en Galiza agrávase o impacto polo peso do sector pesqueiro e agrogandeiro, por termos moitas industrias electrointensivas, depender do comercio por vía marítima e estrada, polas carencias históricas en transporte público, pola dispersión poboacional, pola estafa das peaxes e, sobre todo, porque desde a Xunta e desde Madrid toman decisións contrarias aos nosos intereses, como rebaixar os impostos a quen máis ten, permitir os privilexios do lobby eléctrico ou incrementar o gasto militar no lugar de atender outras necesidades. A situación é insoportable e non podemos permitir que o Goberno Central e a Xunta sigan de brazos cruzados. É necesario a medio e longo prazo impulsar un cambio estrutural na nosa economía que nos faga máis resistentes a este tipo de situacións. Mais é hora tamén de tomar medidas urxentes para que non haxa un empobrecemento drástico e non se pode agardar semanas para actuar. É por todo exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. Demandar do Goberno Central a intervención inmediata no sector enerxético para controlar os prezos da electricidade e do gas, recortar os beneficios das eléctricas, impulsar unha tarifa eléctrica galega, medidas urxentes para a contención da crise da industria electrointensiva a través dunha tarifa estável que garanta prezos mínimos a medio prazo e a prohibición dos cortes da suministración básica de forma permanente. Demandar do Goberno Central a baixada selectiva do IBE dos alimentos básicos, os produtos do mar, de hixiene persoal e feminina, o transporte público, a electricidade e o gas. Demandar do Goberno Central o incremento das pensións e dos salarios máis baixos até o 60% do soldo medio actual. Demandar do Goberno Central e da Xunta de Galiza a reducción temporal das peaxes, dos impostos sobre hidrocarburos e de outros custos que afectan ao transporte, así como a rebaixa dos prezos dos títulos de transporte público, tanto ferroviario como por estrada. Demandar do Goberno Central e da Xunta de Galiza a protección do sector agrogandeiro e marítimo pesqueiro, evitando a venda a perdas, impulsando a compra pública de pensos para garantir a suministración e impulsando axudas polo incremento dos custos de produción, singularmente enerxía e combustíveis. Demandar do Goberno Central e da Xunta de Galiza a revisión impositiva para unha fiscalidade xusta e redistributiva que compense a perda de poder adquisitivo dos sectores máis vulneráveis, complementando no IRPF a inflación e revisando os principais impostos para que paguen máis que máis ten e se distribúe a riqueza. Demandar do Goberno Central a actualización do ingreso mínimo vital e da Xunta de Galiza a reforma da Lei 10/2013 do 27 de novembro de Inclusión Social de Galiza para garantir a compatibilidade e complementariedade da Renda de Inclusión Social de Galiza, RISGA, co ingreso mínimo vital IMV,
así como axilizar e facilitar a súa tramitación. Demandar do Goberno Central a intervención pública no mercado de vivenda para facilitar o acceso da xente nova e as rendas máis baixas, poñendo a disposición da Xunta as 2.737 vivendas do Sareb que se empregaren como vivendas sociais. Demandar do Goberno Central a revisión á alza das bolsas e convocatorias extraordinarias para protexer o estudantado máis afectado. E demandar da Xunta de Galicia o compromiso de non reducir as partidas de igualdade dos seus orzamentos, incrementar a condida das axudas de violencia machista conforme o IPC e aprobar sen máis dilación o plan de choque contra a pobreza en familias monoparentais, con un orzamento e calendario específico de desenvolvemento. Nos queremos presentar unha adenda a esa proposta do Unidad. Remata o señora Nada, basicamente iso, que a nada se lle escapa que a vida cada día máis cara e que, por desgraza, que máis o paga e que menos ten, e todo o que sexa protexer tanto os nosos postos de traballo, industria e demais, como as persoas que máis risco teñen, é totalmente necesario, e ainda que sí que sabemos que se están sacando medidas, creemos que ainda non son as necesarias e que non recollen nen a metade das peticións que aquí planteamos. Señora González. Queremos presentar unha adenda a esa moción. Lémola. Unha emenda á totalidade, entende? Sí, lémola, señora alcaldesa. Lea, non se quere. Lé. O Grupo Municipal dos Socialistas de Muros, de acordo e ao amparo do previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, desexa someter a consideración do Pleno a seguinte emenda sobre o Plan Urxente de Medidas Económicas e Sociais de Galicia diante da crise derivada pola invasión de Ucraína. O PSDG-PSOE ven a presentar un plan urxente de medidas económicas e sociais. Trátase dun decálogo de medidas co obxectivo de facer fronte á situación de emerxencia derivada da guerra de Ucraína e axudar a paliar as súas consecuencias, sobre todo as persoas e sectores máis afectados e as persoas en situación de vulnerabilidade. O custo da electricidade, do combustible e de materia prima de determinados produtos descontrolouse porque Rusia é un dos principais proveedores de gas e petróleo para Europa, mentres que Ucrania é un dos principais produtores de cereais e aceite de xirasol. Se a este contexto se suman os efectos negativos de 2 anos de pandemia, aparece un horizonte escuro para a economía da que ameaza a ansiada recuperación económica. Compre, polo tanto, actuar de maneira urxente e, para iso, plantexanse as seguintes medidas. Reducción das peaxes das autoestradas de titularidade autonómica. Baixada das tarifas nun 75% para os profesionais de transporte e nun 50% para o resto dos usuarios. Impulsar que o Goberno de España negocie coas concesionarias, nomeadamente a da AP9, unha baixada similar nas autoestradas de titularidade estatal. Rebaixa nas tasas da ITV, competencia da Xunta de Galicia. Reducción das tarifas de inspección técnica de vehículos nun 75% para os profesionais do transporte e nun 50% de media con carácter progresivo para o resto dos usuarios. Plan de axudas dirixidas a autónomos e profesionais para compensar o aumento de custes do transporte, posta en marcha dunha liña de axudas urxentes para axudar a costear a alza dos combustibles nos sectores de pesca, de agricultura e de gandería. Colaborar co Goberno de España para rebaixar a imposición sobre hidrocarburos, ben mediante a actuación sobre o imposto especial de hidrocarburos, ben mediante a aplicación dun IVE a tipo reducido. Impulsar o cambio na regulación do mercado eléctrico que faga posible desvincular o prezo da enerxía eléctrica para familias e empresas do prezo do gas, facendo posible unha rebaixa significativa do custo da electricidade, así como demandar a reducción das peaxes na rede eléctrica e de gas. Identificación e impulso legislativo para determinar, por parte da Xunta de Galicia, os proxectos estratéxicos dirixidos a elevar a autosuficiencia enerxética e baixo custe tanto para o ámbito doméstico como para o aprovisionamento industrial. Impulsar desde a propia Administración Autonómica un instrumento financiero de participación e liderado no desenvolvemento de proxectos estratéxicos. Reducción das tarifas portuarias nun 75%, tanto no que se refire a portos de interese xeral como aos xestionados pola Xunta de Galicia.
Modificar os orzamentos da Xunta de Galicia para aprobar un plan social de axudas ás familias vulnerables, triplicando a partida orzamentaria dedicada ao bono social eléctrico, pasando de 1,9 a 6 millóns de euros, o que permitía incrementar de 5.000 a 15.000 o número de familias vulnerables beneficiarias. Reformulación da tarxeta básica da Xunta coa finalidade de incorporar nesta prestación as familias de persoas refuxiadas procedentes de Ucraína. Demandar á Xunta de Galicia unha reunión no tramo autonómico do IRPF para aquelas persoas non obrigadas a presentar a declaración da renda, pero cuyos ingresos si están suxeitos a retención e negociar co Estado unha rebaixa paralela. Que a Xunta, a través do IGAPE, habilite un fondo de avais e de liquidez que garanta a viabilidade de empresas afectadas polo peche de mercados en Rusia e Ucraína. Colaborar coa rede exterior na identificación de novos mercados para o aprovisionamento de cereais e outras producións que podan ver interrompido o suministro a causa da guerra. Por todo o anterior, o Grupo Municipal Socialista insta ao Pleno da Corporación de Muros a adoptar os seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia a poñer en marcha as medidas que son da súa competencia. Reducción das peaxes autoestradas da titularidade autonómica, rebaixa nas tasas de ITV, impulso legislativo para determinar por parte da Xunta de Galicia os proxectos estratéxicos dirixidos a elevar a autosuficiencia enerxética, reducción das tarifas portuarias nun 75%, aprobar un plan social de axudas ás familias máis vulnerables, reformulación da tarxeta básica da Xunta, reducción no tramo autonómico do IRPF, habilitar un fondo de avais e de liquidez que garanta a viabilidade de empresas afectadas polo peche de mercados en Rusia e Ucrania. E instar ao Goberno do Estado a adoptar as seguintes medidas da súa competencia. Impulsar o cambio na regulación do mercado eléctrico que faga posible unha rebaixa significativa do custe da electricidade. Reducción das tarifas portuarias nun 75%. Rebaixar a imposición sobre hidrocarburos. Impulsar unha baixada nas autoestradas de titularidade estatal, nomeadamente a da AP9. Moi ben. A señora Martínez acepta a emenda? Non. Ben, pois entonces pasamos a tratar a moción que presenta o BNG. Algunha intervención máis sobre a moción do BNG? Ai, nós, que estaba esperando a que falara. Non, dixo que non aceptaba a emenda. Vale, bueno, pois nós non entendemos como non se acepta a emenda do Partido Socialista, foi un no así seco, sin criterio algún, donde nós propoñíamos instar tanto a Xunta como o Goberno Central para que se tomaran medidas, que todos estamos a estas alturas sabendo cales son as medidas que se piden desde os distintos sectores e os que se creen que poda, os que desde todos os ramos creemos que poda ser a solución a esta gran crisis, pero o que non entendemos é como desde o BNG se propoñen varias cousas sin ter datos de ningún tipo, o sea, parécenos que a moción do BNG simplemente é moi populista, o sea, eles piden e non teñen dato ningún, non saben, non aportan ningún dato, nin o único que piden é que se interveña non sei que, que se interveña non sei canto. Entón, estamos acostumbrados a escutar esas manifestacións e esas peticións do grupo do BNG. Queda moi bonito, vería pedilo aquí no pleno, pero terían que presentar datos e como fai un minuto dixeron que non podían, cando nos presentamos a proposta dos grupos dos do deporte, dixeron que facía falta un informe de intervención. Aquí non saben si que din os números, non saben nada e piden de forma altruista simplemente para facer ruído como sempre. Tampouco teñen en conta que tanto o Goberno Central, os compromisos que temos adquiridos con Europa, o sea, todo lle pedimos á Xunta e ao Goberno Central, e eu creo que temos que facer unha segunda lectura e saber cales son os compromisos que temos con Europa, o sea, non é solamente o que podamos decidir aquí, témolo que encaixar na Comunidade Europea.
Co cal, creemos que a nosa adenda iba no bo camiño de solucionar o problema e, sin embargo, a do BNG parecenos que non ten ni pés ni cabeza porque non ten sustento. Moi ben. Señora Zambade. Eu non sei se entendín ben, pero a moción do PSOE era unha emenda á totalidade á moción do bloque. Sí. Sí. Claro que non me parece, me parecería máis correcto, máis lóxico, que se enmendara completando ou especificando, pero me parece un pouco indecoroso. É unha emenda á totalidade a unha moción que, bueno, está pedindo que de todos os gobernos se arrime un pouco o ombro en esta situación de crise. Eu estou de acordo ca moción do BNG. Moi ben. Señor Quintana. Sí, totalmente de acordo coas demandas que acaba de presentar aquí a portavoz do BNG. E dicir unha cousa, é que non entendo o movimento que fixo aquí o Grupo Socialista. De verdad que non o entendo. Mocións de urxencia, meten por urxencia, se acepta a urxencia, se debate, se vote, xa está. Unha emenda a totalidade, ese é un fío impresionante. Un feo. Nada máis. Que dixo? Un que, perdón? Un feo. Feo. Un feo. Bueno, a nosa moción do BNG, pois, bueno, máis que unha moción, igual que a emenda do Grupo Socialista, nos parece pois unha oración, a verdad, un ora pro nobis. Pídese a intervención no sector enerxético, no IBE, nas pensións, nas peaxes, nos impostos, na protección do sector agrogandeiro, marítimo pesqueiro, revisión da fiscalidade, actualización de ingreso mínimo vital, intervención no mercado da vivenda. Unha lástima que tanto un como outro grupo pois non presenten estas propostas onde teñen competencias para regulalas, que non é este pleno. E bueno, o BNG que apoiou co seu voto, pois o actual goberno pois terá que pedir contas a eles. Nós, de todas formas, pois estamos a favor de calquera medida que sirva para que o goberno do Estado reaccione á actual situación de crisis. Falaba a señora Martínez dun IPC que xa donde vai el, porque hoxe mesmo saleu o dato de marzo e é un 9,8%, o máis alto nos últimos 35 anos. Isto quere decir que cada 100 euros temos 90, en realidad. A parte do disparado que está absolutamente todo na vida actual. Bueno, non... Bueno, é un brindis ao sol, pero bueno, o que se de algo vai valer, pois nós imos votar a favor. Intervencións, segundas intervencións. Bueno, nós temos que decir que nós non temos... Corresponde a señora Martínez. Sí, perdón. Un non seco, porque facer unha emenda a totalidade podendo presentar unha moción propia parecenos non un feo, senón xa un feísimo. Ademais, nos estamos falando da inflación que xa había antes da guerra da Ucraína. Aquí só se refire ás consecuencias que esta guerra trae na vida diaria, pero hai máis cousas que unha guerra, por desgracia, é o que hai que atender. Peticións xenéricas, temos que facer agora un estudo de mercado, un estudo con números, facer unha memoria de 600 páxinas para que o grupo do PSOE municipal lle sirva unha moción, ou non entendemos moi ben esa acusación a que ven, porque, bueno, a súa tampouco é que presente demasiados datos en sí, non? Pero, bueno, independentemente diso, sen entrar aquí en confrontación, que tampouco é o que nos atinxe, buscando a mellora da nosa vida diaria, xa non é só que a consideremos bastante esquemática, é dicir, sí, podemos estar de acordo con puntos que se incorporan aí, e de feito se fora unha emenda de achega, de adición, pois ainda estaríamos de acordo con algúns dos puntos, pero tampouco podemos aceptar así. E nada, que agradecemos a defensa da compañera Zambade da propia moción, e
É que non sei que problema ten a señora González ca moción en sí. Rematou? Sí. Toma. Bueno. Primeiro quero decir a portavoz do BNG que non é a señora González, somos un grupo e chamamos noso grupo Municipal Socialista. A señora González non ten ningún problema. A título particular, ningún. Diríxome a vostede como portavoz, desculpa. Pero non o dixo usted ben. Entón, xa que é tan quisquillosa, hai que saber expresarse e dicir as cousas como Dios manda. Vale, usted dixo, a señora González non sei que problema ten. A señora González non ten ningún problema. Bien. Con respecto a que nos di a señora alcaldesa que temos que presentar isto onde temos que presentar, nós non temos que presentar isto no goberno de España, porque o goberno de España precisamente é quen está solucionando o problema. Ahora mesmo que se está mollando é o goberno de España, o goberno do Partido Socialista. O que está tomando medidas, efectivamente, que é o que ten as competencias, volvo a decir, da man da Comunidade Europea, que é importantísimo recalcar eso, e é quen está tomando medidas. Se o mismo estuvera facendo a Xunta de Galicia, seguramente non estábamos aquí con esta moción do BNG, porque nós os deberes temos os feitos, está clarísimo de que os temos feitos e que non é abondo, seguramente non é abondo, porque as circunstancias creo que nos sobrepasaron a todos, entre a pandemia, a guerra, nadie esperábamos nada desto, entonces sobrepásanos a todo o mundo. Ahora, nós temos clarísimo que desde Madrid estáse facendo traballo, co cal a moción que non era unha moción, que era unha adenda que lle parece mal a todo o mundo, pero bueno, unha adenda a totalidade e parece mal a todo o mundo. Hai quen chama indecorosa ou feo esta adenda, e indecoroso son outras cousas. Indecoroso é andar, non dixo que era indecoroso, dixo, non? Indecoroso e feo é unha persoa que é fea, iso é feo. Indecoroso é andar peregrinando pelos distintos partidos políticos como anduveron estes señores e como andan e ao final acaban sempre no grupo de non adscritos. Eso sí que é indecoroso. E non presentar unha adenda para intentar que entre todos pidamos, cousas que son imprescindibles e necesarias. Simplemente eso. Entonces, como nós non queremos, non nos parece maravillosa a proposta do BNG, imos votar en contra. Moi ben. Señora Sambal, segunda intervención. Non é unha adenda, é unha emenda, non é unha emenda a totalidade. Unha adenda sería engadirlle algo. Sí. Pero entendo que é unha emenda a totalidade e a mí me parece feo, moito máis feo que andar de un partido para outro, porque a educación non ten nada que ver en donde milite un, digo eu. En ningún sitio. Señor Quintana. Si, non, eu non vou entrar nestas historias. Bueno, pois vamos entonces a pasar a votar a moción do BNG. Votos a favor, votos en contra. Pois queda aprobada a moción. Ben, no punto número 7 traemos unha proposta de declaración institucional do Grupo Municipal do BNG para condenar a invasión rusa en Ucraína. Ben, presentou unha proposta de declaración institucional o BNG, na comisión o noso grupo presentou unha emenda de adición. Quedamos en que se iba a redactar un texto refundido e con posterioridade á convocatoria do pleno, o BNG pois enviou unha segunda proposta. Non sei cal é a que quere ler. A segunda, a acordo na comisión informativa foi refundar os dous textos, mas respetando a nosa liña de escritura. Non se cumpleu, engadimos algunhas dos acordos ou das manifestacións que tiña a emenda do Grupo Popular e traémosla aquí. Moi ben, pois proceda. Proposta de declaración institucional para condenar a invasión rusa en Ucraína. O pasado 24 de febreiro, a Federación Rusa ocupou parte do territorio da República Popular de Ucraína e dende ese momento foise desenvolvendo un conflito bélico con consecuencias devastadoras para a poboación ucraína. Pero alén das vítimas directas, persoas mortas e feridas, estamos a asistir ao exilio forzoso de milleiros de persoas que está dando lugar a unha crise de refuxiadas de enorme magnitude.
De continuar esta escalada bélica, as consecuencias poden ser impredecíveis para o conxunto de Europa e do mundo. Despois da guerra e da terrible perda de vidas humanas están os importantes problemas psicolóxicos e económicos que o conflito deixa ao seu paso, algo que agudiza a crise provocada pola situación pandémica xa de por sí complicada e que se vai tardar anos en superar. Por iso, e fronte a calquer conflito, as institucións democráticas temos que defender firmemente o diálogo como único mecanismo para a superación das diferenzas e a paz como único camiño posível. Temos que condenar calquer acto de guerra e acreditar na solución negociada aos conflitos ao mesmo tempo que temos que comprometernos a traballar para artellar mecanismos de axuda humanitaria. Urxe reclamar o cese inmediato dos combates na Ucraína e a volta á vía diplomática para resolver este conflito. O único camiño é a paz e a través dunha desescalada militar é unha aposta firme polo diálogo, no marco de organizacións como a ONU ou a OSCE e a través destes mecanismos que se poderá lograr unha solución estável e duradeira para este conflito, sempre sobre a base do respeto e a soberanía dos povos e a cultura da paz. Expresamos a nosa total solidaridade co pobo ucraíno e condenamos ao mesmo tempo a agresión rusa, fora as tropas rusas da Ucraína. É por todo exposto con anterioridade que o Concello de Muros declara: 1. Condenamos a agresión de Rusia á Ucraína e mostramos a total solidaridade co pobo ucraíno con todas as vítimas deste conflito e damos todo o noso apoio ás organizacións que traballan pola defensa e protección dos dereitos humanos. 2. Reclamamos o fin das hostilidades e o inmediato alto ao fogo, así como a retirada de tropas rusas do territorio ucraíno e o retorno á vía de negociación e de diplomacia. 3. Demandamos a necesidade de cumprir cos acordos de Minsk e co dereito internacional e que se traballe pola resolución do conflito no marco da ONU e da OSCE. E 4, finalmente tamén apoiamos que se realicen todos os esforzos necesarios para mobilizar recursos a fin de acoller os refuxiados procedentes do conflito da Ucraína. Nos consideramos que son acordos factibles por todos os grupos e que desexamos que se aprobe por unanimidade e que quede a declaración institucional aprobada. Eu me gustaría que explicara da proposta que nos enviamos que é o que queren rexeitar. O que non está recollido. Pero que me gustaría que explicara, porque di que quedamos na comisión en que se iba a facer unha refundición entre as dúas propostas. Fixémola, recollendo o seu texto e o noso, bueno, vostedes non lles gustou e mandaron outra, entonces me gustaría que explicara o que rexeitan da nosa proposta e por qué. Pues un segundo que vou consultar cales son os puntos que quedan fora. Si quere, os leo. A proposta que fixemos nos refundindo as dúas di: reclamamos o fin das hostilidades, o retorno á vía de negociación e da diplomacia, reiterando a necesidade de cumprir cos acordos de Minsk e co dereito internacional, expresamos a nosa solidariedade con todas as vítimas deste conflito e damos todo o noso apoio ás organizacións que traballan pola defensa e protección dos dereitos humanos, manifestámonos ao carón do Goberno de España e da Unión Europea reivindicando a legalidade internacional e o restablecemento inmediato da paz, tendo como guía nesta crise os principios e valores democráticos que compartimos con Europa, expresamos o noso firme compromiso coa defensa dos principios da democracia, o Estado de Dereito e a protección dos dereitos fundamentais contemplados no preámbulo do Tratado de Constitución da Alianza do Atlántico Norte e no de Constitución da Unión Europea, apoiamos a Unión Europea para que se interpoñan as accións precisas co fin de que se poña fin ao conflito ante estes feitos tan graves que ameazan a paz e as liberdades e dereitos fundamentais dos cidadáns ucraínos e, finalmente, tamén apoiamos que se realicen todos os esforzos necesarios para mobilizar recursos a fin de acoller a refuxiados provenientes do conflito de Ucraína. Vale, como dixo antes a señora González, nós tamén somos un grupo e unha vez consensuado co noso partido acordouse que dar fora todo o que vexexa nomear o Goberno de España, a Unión Europea e a OTAN que están traballando magníficamente para superar esta crise. Nótese a ironía e, polo tanto,
non considerábamos que sería caído nomealos e polo ben de poder aprobar unha declaración deixámolos fora para poder chegar a un acordo entre todos e así non ter ningún tipo de problema poder acordar unha declaración institucional. Bueno, pero eso non é aceptar a emenda que nos fixemos e seguir dicindo que xa decían antes. Bueno, intervención, señora González. A ver, nos creemos que unha declaración institucional ten que partir precisamente dos órganos institucionais de España, de Europa e dos que formamos. Senón, a ver, estamos facendo manifestacións a nivel individual ou a nivel grupo político, a nivel muros, e que declaración estamos facendo? Nós non entendemos eso de que debe quedar fora a nación, non o entendemos. Señora Sambade. Entendo que como declaración institucional o interesante sería poder aprobala por unanimidade, non? Entón, penso que podémonos centrar en esos mínimos nos que todos estamos de acordo e non deixar a ninguén fora. Si a min me vale como a leu, por min está ben. Quero dicir, claro que se lle podería engadir cousas, pero bueno, eu aprobaría como está. Como a leu? Como a leu a voceira do BNG. Señor Quintela. Nada que comentar. Bueno, as diferencias eu creo que entre as dúas propostas matízanse porque aínda que o BNG titula a súa proposta como de condena da invasión rusa en Ucraína, o que fala é dunha ocupación, e o que se ocupa pois é unha silla, aquí o que houve foi unha invasión dun país, vale? Titulas así, invasión rusa. Rexeitan adaptar as medidas, apoiar as medidas adoptadas pola Unión Europea e o Goberno de España, incidendo nun retorno á vía de negociación, unha vía que non se deixou en ningún momento. As negociacións creo que sempre estuveron en vigor, todos os mandatarios europeos, incluído español, se implicaron en que esa negociación fose adiante durante todo o tempo, aínda no máis duro deste momento, deses bombardeos masivos que están facendo a poboación ucraína, pois se sigue sentados ali na mesa de negociación, non hai ningún retorno, porque a negociación non se abandonou nunca. A noso importante parecenos que é mostrar o rexeitamento á invasión, o apoio ás vítimas e tratar de que se remate canto antes esta situación que é horrible. A proposta que nos gustaría facerlle pois é votar as dúas propostas, a súa e a que nos fixemos, que tamén vai na documentación do pleno, porque na documentación do pleno van as dúas propostas. Entonces, se lle parece ben, podemos votar as dúas propostas. Non vai haber acordo, o sea, non vai ser declaración institucional porque non se vai aprobar será unha por declaración unanimidade. institucional composta polos dous textos. Pero se non se aproba ninguna por unanimidade, entendo que non vale. Bueno, si é o que lle estamos propoñendo. Se a vostede lle parece ben, nós estamos dispostos a votar a favor da súa proposta se vostede está disposto a votar a favor da nosa. Non. Vale. Señora González. Pois nós creemos que parecíanos unha boa idea que se votaran as dúas. O sea, non vexo que problema ten a outra declaración institucional. Vexo que ten problema do BNG porque, efectivamente, o sea, estamos falando de que as negociacións teñense que facer desde Europa, desde España. Entonces, nós creemos que, bueno, se votan as dúas imos votar a favor, senón non imos votar a favor. Eu repítome no de antes, penso que a moción presentada polo BNG sí tería o beneplácito de todos os grupos e a presentada por vostede, en este caso parece que o BNG non a vai apoiar. Se é unha declaración institucional, o seu será que se aprobe por unanimidade. O outro é... A nós parécenos que non son incompatibles. Nos repetimos no noso texto que eles din no seu, pero encadimos algunha cuestión máis.
Polo tanto, non vemos tampouco que problema tería votar as dúas, porque, bueno, se non queren... Dúas declaracións, non unha. Xa, pero entonces non vai a ser unha declaración institucional. Por que? Porque para que sea unha declaración institucional necesita o apoio unánime da corporación. Pero ca moción do BNG estamos todos de acordo, ou non? Nos non. Ah, non? Non. Xo dixemos fai un minuto. Ah, pois non me enterei. Pois Debe dixemos. ser o cambio de partido que me... Ah, sí. Sí. Entonces, bueno, creo que o importante é condenar esa invasión e apoiar as víctimas e insistir en que se remate pola vía da negociación, pero tamén de outras medidas que se podan adoptar esta invasión. Tamén podemos... Tanto matiz no vocabulario, pois a verdad, bueno, parecenos un pouco excesivo porque creemos que en eso sí estamos todos de acordo. Señora alcaldesa, podíamos deixala riba da mesa e volver a darle outra volta para buscar un acordo entre todos e poder aprobar, porque non ten por que ser hoxe. Se é unha declaración institucional, podemos facer en calquer momento. Pois, por desgracia, parece que isto se vai alongar e non ten por que ser hoxe, pero, bueno, eso ten que... Eu digo para entre todos poder... Nós non temos problema en deixar encima da mesa e de volver a darlle outra volta, pero eso ten... Eu creo que sería mellor a entre portavoz todos. do BNG terá que decir se quere deixar encima da mesa ou se insiste en votar. Home, se dentro dun mes vai seguir sendo igual a proposta do Grupo Popular, pois dentro dun mes tampouco vai sair. Pero como que irades, pero eu xa digo que se o Grupo Popular vai seguir mantendo a súa proposta, nós non imos votar a favor, non vai ser unha declaración institucional. Se non vai ser dentro dun mes... Vostedes non abogan polo como único mecanismo polo diálogo? Pois non abogamos... teremos que buscar as fórmulas que nos conformen a todos, penso eu. Non abogamos pola necesidade de puntualizar tantas cousas, é dicir, un acordo de mínimos nos que estamos todos de acordo, que foi o que nomeou vostede antes, dicindo que o importante era condear a invasión. Non, claro que estamos de acordo, pero queremos engadir algo máis. Pois por eso lle digo que esa engádega non. Bueno, quere votala como está. Sí, claro. Bueno, pois... E se non é unha declaración institucional, bueno... Como declaración institucional non vai a ser. Pois non vai ser. O Grupo Socialista... Non, non imos votar a favor. Claro. Nos queremos que teña, lóxicamente, que parta das autoridades españolas, das europeas, e nós non queremos que sea un globo no aire. Moi ben. E se o problema é nombrar o goberno de España e nombrar o goberno de Europa e nombrar a ONU, e se ese é o problema, pois nunca vai a ser unha declaración institucional, porque quen é o que ten que tomar as decisións? Digo eu, non sei. Porque iso é necesario para a declaración institucional, quere dicir? Como? É necesario nomear todo iso? O Pero sea, non sirve de mínimo, entón. E é necesario encubrir quen toma as decisións? O goberno de España, non? Pois habrá que poñer que non fai falta enmascaralo e darle unha volta para ver como facemos a moción, para que non sala esa palabra aí ou ese nombre. Non, o problema é o incremento por parte da OTAN no goberno de España do 2% do PIB que non se incrementa noutro tipo de gasto. En gasto militar, sí, ese é o problema. Un deles, bueno, hai máis. Bueno, pero quero dicir que eu creo que polo sentándonos, ao mellor podemos limar dun lado e de outro e chegar a facer unha declaración institucional, se non a imos facer. Eu creo que poderíades volver a sentarnos e chegar a un acordo, porque sería interesante, vamos. Pero se son vostedes os que van votar en contra. Pero quen fixo as... Vamos a ver, nós non sabes se vas votar en contra. Dixastes que iba a votar en contra o vosso grupo. Non vamos votar a favor, o noso grupo. Ah, bueno, pois non vai ser declaración. Nos parece ben que sea máis clara e máis explicativa. O sea, nos parece ben que teña que en esa moción, que en esa declaración institucional, que todos saibamos e sepamos e digamos quen ten que tomar a iniciativa, quen ten que tomar as decisións. Parecenos moi ben que se faga aí, porque senón parece que, non sei, nos vemos moi cosas, xa o dixemos, cando intervemos. Xa, pero o que lle quero dicir é que
o Grupo Popular non manifestou que estaba en contra de algún motivo, é dicir, o único que dixo que non iba a sair adiante a declaración institucional polo Grupo Socialista. Enténdese que votaría a favor, polo tanto tampouco entendo se a moción tampouco é súa. Hai máis opcións que votar a favor. Pero non, manifestou que non iba a sair adiante polo voto do Grupo Socialista. Nós dixémoslle que non vemos ningún problema en votar as dúas propostas desde o momento en que a nosa inclúe a súa e engada algo máis. Pero, bueno, se vostedes... Eu fagolle unha proposta aquí ahora mismo para rematar con este debate. Quitamos todo o anterior e o Concello de Muros declara que condena a agresión de Rusia a Ucraína e mostramos a total solidaridade co pobo ucraíno e con todas as vítimas deste conflito e damos todo o noso apoio ás organizacións que traballan pola defensa e protección dos dereitos humanos. Reclamamos o fin das hostilidades e o inmediato alto ao fogo, así como a retirada das tropas rusas do territorio ucraíno e a intensificación da vía da negociación diplomática e da diplomacia e demandamos a necesidade de cumprir cos acordos de Minsk e co dereito internacional e que se traballa pola resolución do conflito no marco da ONU e da OSCE. E o cuarto tamén? Perdón, sí, claro. E, finalmente, apoiamos que se realicen todos os esforzos necesarios para mobilizar recursos a fin de acoller aos refugiados procedentes do conflito de Ucraína. O sea, e deixámoslo así. Cambiar retorno da vía do... No, de quedarnos ca declaración, sin máis. No, pero digo, o cambio sería cambiar o do retorno a vía de negociación por intensificar. Pois estupendo, nos a favor. Sacar todo o anterior. Sí, quedar co Concello de Muros declara estes 4 puntos e creo que en eso vamos a estar todos de acordo. Sí. Vale, sí. Vale, perfecto. Vale. Sí. Bueno, pues entonces votamos como declaración institucional cos 4 puntos. Vale. Modificando ese retorno pola intensificación. Bien. Sí, sí. Bueno, pues entonces votos a favor. Ben, pues aprobámosla con esa redacción. Vale. Ben, temos como punto oitavo a moción do Grupo Municipal Socialista sobre a demanda de axudas á poboación ucraína. Señora González? Sí, lémola. Como ben é sabido por todos nós, a poboación ucraína está sendo vítima de unha masacre sin precedentes liderada por Rusia, xa que sin escoitar nin a Unión Europea nin a ningún outro país está a devastar, matar a súa población sin reparar se se trata de militares ou población civil, persoas maiores, mulleres, nenos, etc. Actualmente, todos os países europeos, e entre eles España, se puxeron a traballar para apoiar a ese pobo ucraniano dende todas as institucións públicas, tanto a nivel nacional como autonómico, como local, Goberno Central, Xunta de Galicia, Diputacións, Concellos, etc. E o que non podemos deixar no itinerario é a axuda e a solidaridade de todos e todas os cidadáns dende distintas asociacións como a título particular. Toda a axuda é necesaria nestes momentos, pero tan importante saber xestionala como distribuíla para que esa solidaridade de todos chegue da mellor maneira a quen o necesita, nesta ocasión o pobo ucraniano. Fai poucos días, entre a FEGAN e a Xunta de Galicia, firmouse un acordo marcando unhas pautas tanto sobre a recollida de alimentos, roupas, medicamentos, como para a súa distribución, ademais de como actuar para a traída de ciudadanos ucranianos que teñen que abandonar o seu país e refuxiarse no noso. Entre esas instruccións recomendan que a canalización das axudas recollidas, que a solidaridade dos veciños, institucións e diversas asociacións se realice a través de Aga Ucrania, que serán os encargados de facer chegar todo o material aos centros de distribución que se teñen creados na fronteira con Ucrania e na mesma Ucraína. Tamén, dende o Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade, recoméndase que a partir de agora o máis efectivo para axudar a Ucraína é facer unha aportación económica a través de diversas ONGs xestionadas por Cruz Vermella, OCHA, ACNUR ou NDG, que son organismos internacionales que están encargándose de facer chegar esas axudas. Prevese a chegada masiva de refuxiados ucranianos a España e co fin de facelo de mellor forma e garantir a estancia no noso país que as mellores condicións ás persoas que veñen chegando, dende a FEGAN editouse unha guía para a coordinación destas chegadas, onde principalmente se recomenda se poña de manifesto o Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migración ou as delegacións do Goberno o número de persoas, a data e hora de chegada, o punto exacto de chegada, se trata de unidades familiares, menores, etc. Dende o noso Concello constanos que se realizaron labores solidarias de recollida, empaquetado e selección de axuda humanitaria por parte de membros de Protección Civil, GES
e varias asociacións do Concello de Muros, donde se xuntaron toneladas de alimentos, roupas, medicamentos debidamente empaquetados, etiquetados e seleccionados, e que a intención de que por varios voluntarios se pudera achegar hasta a fronteira con Ucraína, e tal e como se fixo desde outros múltiplos puntos de Galicia e de España. Abreuse unha conta por Protección Civil Muros en unha entidade bancaria do Concello para que quen quixera fixera a súa aportación para poder transportar esa axuda acumulada e entregar a diferencias distintas ONGs que están a encargarse de facer chegar as axudas. As circunstancias cambiaron e seguindo instruccións da FEGAN, o mellor é facelo chegar a través das ONGs que actualmente se encargan, xa que co paso do tempo a situación empeorou e non é seguro chegar hasta as fronteiras de Ucraína. Así, debido ao acontecido que a recollida de material de axuda a Ucraína, solicitamos ao Pleno da Corporación solicitamos ao Goberno de Muros que habilite unha vivenda para poder acoller os posibles refugiados ucranianos que se prevé se repartan por todo o territorio e tamén no noso Concello. Cando presentamos esta moción, a señora alcaldesa comunicounos xa que xa había a disposición unha casa de Miraflores con 10 plazas. Ben, nós creemos que deberíamos traer igual esta moción aquí porque non nos parecen suficientes 10 plazas, porque os números que nos van chegando aos oídos, non sei se é verdade ou non, pero dende logo creo que van a ser bastantes máis. Entón, pedimos ao Goberno Municipal que, se é posible, e que se habiliten máis lugares que ese, porque ao final aí non sabemos canta xente pode ir, pero creemos que vai chegar máis xente, porque Serra de Outes, en Noia e tal, creo que a chegada xa se está, sin falar de grandes ciudades, está sendo bastante grande a chegada de xente, co cal gustaríanos, se non lo pode decir, ou polo menos que se poña todo o empeño en que se habilitar outros locales. Moi ben. Intervención, señora Martínez. Si, nos queríamos preguntar para que estaba destinada ata o día de hoxe a Casa de Miraflores, entón? Bueno, destinada a casa comprouse coa intención de destinarse como casa de acollida, vale, pero nunca se chegou a registrar como tal. Vale. Señora Sambade. A moción que acaba de ler a voceira socialista non foi a da documentación que se nos achegou a nós. Ela presentou unha moción con este punto e unhas preguntas, se lle dixo na comisión que as preguntas se contestarían no pleno, vale? A documentación do pleno vai a moción co punto que se pode tratar como moción. Vale, que xa o falaron na comisión. Na comisión xa lle indicamos que, bueno, que o día 3 de marzo, vale, se ofreceu 10 plazas de acollida, ofrecendo ademais de acollida, pois atención psicosocial e produtos básicos, alimentación de emerxencia. Nos consta que da FEGAN recibiron a nosa solicitude, posto que nos contestaron, e de momento non fixeron uso desta posibilidade. Vale. Nada. Bueno, nós non temos ningún impedimento, se chegado o momento e fora preciso ampliar estas plazas ou ampliar a asistencia, faremos os esforzos que sexan necesarios para cubrir a posible demanda que se nos solicita. Diso creo que non debería haber ningunha dúbida. En todo caso, como xa lle digo, fixo esta oferta o día 3 de marzo, bastante antes da súa moción, que ten data do 22, e de momento recibimos da FEGAN a confirmación de que tiñan as plazas en conta, pero ata o de agora non se fixo uso delas, nin se nos notificou nada máis. Sabemos que aquí hai algunha xente acollida en vivendas particulares, vale? Pero, bueno, se chega o momento en que se necesiten máis plazas, por suposto que trataremos de facer o esforzo necesario para acoller a xente que nos os pidan. Vale. Si queren, votamos a moción, se consideran que está contestada. A mí como queira, si danos igual. Votamos a moción, votámola. Moi ben. Bueno, pois votos a favor da moción. Pois queda aprobada a moción. Mocións de urxencia. Alguna moción de urxencia? Non. Vale, pois damos conta as resolucións da alcaldía números 112 de 1 de febreiro a número 268 de 28 de febreiro, das xuntas de goberno local números 3, 4 e 5 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal.
Ben, como pasamos ao apartado de rogos e preguntas, e como decía, pois a moción do Grupo Socialista incluía algunhas preguntas ás que vamos a dar contestación. Presentou as preguntas en forma de moción, o Partido Socialista, preguntas que entendemos son o colofón das, por dicilo de forma suave, desafortunadas e tristemente malintencionadas publicacións nas redes sociais do Partido Socialista de Muros. A campaña humanitaria a favor do pobo ucraíno, desenvolvida no noso Concello pola Agrupación de Protección Civil coa colaboración do Concello, como non podía ser de outra maneira, deu boa conta da humanidade e solidariedade dos veciños deste Concello e pretender poñer en cuestión por razóns partidistas toda esa boa fe é, cando menos, e cito palabras textuais de persoas do seu partido, unha ruindade. Coa colaboración de asociacións e particulares, de comercios, de farmacias, de veciños e veciñas, xuntouse unha cantidade importante de roupa, alimentos, produtos higiénicos, mantas, produtos sanitarios que membros de Protección Civil achegaron á Cidade da Cultura para a súa entrega, precisamente a entidade que vostede menciona na súa moción, Haga Ucrania, como estaba previsto desde o primeiro momento, xa que conta con redes de distribución no territorio e garante o seu reparto polas canles autorizadas. A propia entidade que recibiu esa axuda certificou a entrega da mesma e agradece especialmente a disponibilidade de Protección Civil da Alcaldía e de toda a sociedade de Muros pola, e cito textualmente, a súa inmensa aportación e colaboración. Dicir, como afirman vostedes, que os GES se negan a cooperar, parécenos unha ofensa grave aos membros deste grupo, porque en todo momento se ofreceron a colaborar, incluso públicamente, como de feito o fixeron. Dicir que se sacou a axuda a escondidas é unha ofensa grave a todos os membros de Protección Civil e dos GES que fixeron ese traballo. Porque a axuda, unha vez clasificada e embalada, tamén por voluntarios e voluntarias, levouse ao almacén que se nos indicou desde Haga Ucrania con toda a transparencia e por membros deses colectivos, como así o acreditan os responsables de Protección Civil. Cuestionar o uso que a agrupación de voluntarios de Protección Civil fixo dunha conta bancaria para recaudar fondos para axuda humanitaria é unha ofensa grave a todos os voluntarios e aos seus responsables e a todas as persoas que fixemos aportacións económicas a esa conta. Dar a entender coas súas declaracións que vostedes manexan información desa conta pode ser hasta constitutivo dun delito de revelación de datos confidenciais e ofende a boa fe de todas as persoas que estamos aí. Pregúntolle eu a vostede, quen lles dixo a vostedes quen fixo donacións a esa conta e de que importes? O Concello non ten nin tivo en ningún momento esa información. Como é posible que a teña un partido político ou quira facer ver que a ten e ademais a use para facer política partidista bastante denigrante? Tratar de convertir un xesto tan humano e tan fermoso como o impulso de axudar aos nosos semellantes que están en peligro de morte por mor dunha guerra, nunha cuestión de reproches políticos, dá boa conta da vosa catadura moral. Nós non imos entrar en esa guerra, porque nos chega a que se desenvolve nas fronteiras de Europa. Estaba pendente de contestar tamén unha pregunta do BNG sobre a instalación de placas na vivenda da Illa da Creva. No Concello non nos consta ninguna licencia nin comunicación nese sentido. Preguntas para este pleno, señora González. Bueno, moitas gracias, señora alcaldesa, pero eu teño que volver a reiterar as mesmas preguntas porque non entendí. A onde se levou a axuda humanitaria recolectada e clasificada polas asociacións? Pois ao centro de acopio que tiña Haga Ucrania disposto na Cidade da Cultura. Haga Ucrania en donde? Na Cidade da Cultura. Está ali aínda esa axuda? Non, xa saleu. Gran parte dela xa saleu con rumbo a Ucrania. Vale, iso é importante. Ben, con respecto da conta que dixo, con respecto da conta que sí é verdad que andan por aí comentarios, non sei de onde saliron nin de onde non saliron, pero é certo que o Concello de Muros ingresou como axuda 200 euros. Non, non é certo. Non é certo. Bueno, pois por aí andase dicindo que ingresamos todo o Concello de Muros, que non son só vostedes, 200 euros. Bien. Non se di por aí. Sí, dixe por aí, señora alcaldesa. Bueno, moi ben, siga. A ver, eu oíno por aí. Vale. Eu non podo decir que oí na miña agrupación porque non oí na miña agrupación. Eu oíno na calle. E resulta que non solamente o din o Partido Socialista, porque resulta
que os de tanto os de Protección Civil como os voluntarios, como non sei que, todo o mundo anda co mesmo comentario, que é unha vergonza de que ingresáramos 200 euros. Eu, dende logo, dixenlle, mira, eu non sei, se hai conta, sei non, porque falamos de que iban a abrir unha conta, pero eu non sei o que ingresou ao Concello de Muros, porque non o vin na documentación que me manda. Entón, eu non podo afirmar eso, pero está na calle, non é o Partido Socialista, é moita xente que está falando deso. Ahora, de onde viene? Bueno, resumítes a facer as preguntas. Ten que ver, señora alcaldesa, de quen ten opción a conta, vale? Ten que vir de aí, non pode ser de outra cosa, porque non vamos a creer que foi o banco. Eu non o creo. Yo non o creo. Bueno, cando... A ver, a presentación da conta do Concello que saleu outro día tamén nas redes sociales, que eu non son a presentación da conta do Concello, da conta xeral do Concello. Sí. Conta xeral do Concello. Por que se presentou fora de plazo? Podo preguntarlle a vostede por que presentou a conta fora de plazo no ano 2011, no 2013, no 2014, no 2015, no 2000... Pode preguntarlle? Si, pode preguntar o que queira, pero primeiro contéstame a mí. Se presentou fora de plazo porque, como vostede sabe, temos un interventor accidental e un secretario accidental que, ademais do seu traballo ordinario, teñen que facer o traballo de Secretaría de Intervención, e se presentou en canto estuvo feita e aprobada. Pero foi culpa dos funcionarios, porque aquí aprobámosla en plazo. Ou non? Aprobámosla fora de plazo. Aprobámosla cando a tiñamos feita. Xa trouxeron o pleno fora de plazo. Foi así. Sí, a ver. Vale. Sí. Yo quero saber por que se presentou fora de plazo. Pois supoño que, como vostede ten experiencia en isto, pois haberá razóns, porque non creo que cambiaran moito. Pero os motivos de varios anos deben ser distintos. Non creo que nós, cando gobernamos, tuéramos intención de presentalo fora de plazo. Non, intención non a ten ninguén. Non, por eso pregunto eu cal foi o motivo para presentalo fora de plazo. Se me di que o interventor accidental e que o secretario tiña moito choo e non puderon facelo, pois bueno, pois será ese o motivo, non sei. Bien. Cada canto tempo se nos paga as asignacións aos grupos políticos? Nós, desde que estamos no goberno, fixemos un pago anual. Da cantidade correspondente. Co cal agora este ano, cando nos toca cobrar? Pois en canto soliciten e presenten a documentación. Pero non nos piden, o sea... Teñen que facer a solicitude e presentar a documentación todos os grupos. Vale, entón, se presentamos ahora, podemos ter para junio. Pois entendo que sí. Sí, vale. E queremos saber, o ano pasado, pagouse a asignación a todos os grupos? Sí. A todos? A todos. E a Compromiso por Galicia tamén se lle pagou? Porque o Compromiso por Galicia xa non é grupo, nin era grupo. Cando se pagou, era grupo. Cando se pagou, era grupo. Pagouse, creo recordar, no mes de xuño ou xullo, se pagou toda a asignación anual e se pagou... Pero o resto do ano xa non foi grupo. Devolveron eses cartos? Non. Bueno, pois entonces nós facemos un rogámoslle que lle reclame aos antigos compromisos por Galicia e ora non adscritos que devolvan os cartos que cobraron de forma irregular. Moi ben. Alguna cuestión máis? Creo que nada máis. Vale, gracias, señora Martínez. Vale. De quen depende o edificio dos mestres de Freixeiros? Quen ten a titularidade? É un edificio municipal. Sí. Bueno, damos de feito, hai que meterlle agora mesmo algunha medida de seguridade. Xa se lle fixo unha intervención ano pasado, sí, pero hai que reforzalo. Claro, que damos por feito que ten constancia de como se atopa. Sí, o ano pasado... É un perigo público. Se tapiaron as ventanas porque estaba caendo, vale? Se retiraron as ventanas e se colocou unhas chapas metálicas para que non caeran, pero bueno, sí que estábamos conscientes de que o edificio está deteriorado. De feito, plantexamos a posibilidade de solicitar algunha subvención para rehabilitalo como vivendas, pero esa subvención exixe que teñamos demandantes de vivenda social e non nos temos. Nos instamos a varias persoas que sabemos que poderían ser potenciais beneficiarios a que fagan eses trámites que os facemos aquí desde Servicios Sociais, pero de momento creo que aínda non se chegou a facer ningún. E plantexalo... Xa non vive ninguén aí. Hai moitos anos que non vive ninguén aí. Sí.
O edificio ahora mismo, tal e como está, probablemente vive unha persona, sí, vive unha persona. Vive un Bueno, mestre no baixo, no creo, non? Non baixo, sí, porque os pisos altos... Non, está nun primeiro, o segundo. Sí, pero bueno, os pisos altos están absolutamente deteriorados. Pero se non se toma algunha... Bueno, se non se chega a poder facer esas líneas de subvencións, que nos pensamos que é máis a caída para ese edificio, que sería reconvertilo en vivenda social, vale? Pero necesitamos que se haga xente inscrita como demandante dese tipo de vivenda. Hai que aseguralo de alguna maneira, porque ahora mismo está en un estado lamentable. E hai xente dentro con ese estado do edificio? Bueno, pois sabía que había alguén que non vive ali permanentemente ou que non está todo o tempo ali, pero sí. Ele está durante o curso e ele é moi manitas e o que é o piso del teno bastante amañado, que pasa que claro, a estrutura do edificio está... Pero sí que é unha necesidade de intervención, sí. E plantexouse o goberno facer cargo pós para poder rehabilitalo? Como? Plantexouse o goberno, cando se fixo as obras para facerlle cargo pós, incluir ese edificio? No, porque estábamos en ese trámite de solicitar esa línea de subvención que nos financia unha parte moi importante da obra, vale? E ademais o destino, pois penso que sería bo destinar a vivenda social. Estábamos en ese trámite intentando cumplir os requisitos e entonces non o planteamos dentro do POS. Claro, pero entendemos que aínda vive alguén, entón, pois, se aínda vive alguén e ese edificio ten un risco moi alto, porque xa se tuvo que acordonar a zona... Sí, pero ese risco teno desde fai... Sí, 10 anos, tranquilamente. Entendo. Pero quero referir que, ao final, destinado estaba para o uso do profesorado. Claro, entendo que reconvertilo nunha vivenda social estaría moi ben, pero a vía de usalo para a demanda do profesorado sigue aí, que é para o uso inicial dese edificio. Bueno, ese era un sistema que se facía en aquel momento, no ano 70, que foi cando se fixo ese colegio, vale? Que se lle ofertaba vivenda. Ese sistema xa non existe. Ese sistema de ofertar a vivenda municipal ao profesorado xa non existe. Fai bastantes anos. Vale. Bueno, pois entón rogámoslle que na medida da brevidade posible sean tamén medidas para evitar unha desgracia que, bueno, é bastante viable tal e como está. Moi ben. Queríamos saber se a casa que se está a rehabilitar na Ribeira de Solleiros, frente á estrada de entrada da Eixuela, conta con todos os permisos... Perdona? Frente á entrada da Eixuela, pola parte que está en frente da estrada da Greira. Conta con todos os permisos en rega, porque está ao lado dun río. A antigua casa do Muiñeiro? Sí. Sí, ten licencia, Non só queríamos constatar si ten os permisos en regra por eso, porque está ao lado do río. Pediu unha licencia, creo recordar, para renovar a cuberta, que é o que está facendo, e sí que ten permiso. Sí que ten a documentación para facer a renovación da cuberta. Sí, simplemente saber. Vale. A beirarrúa da Villeira, que vai dendo alto do Caño ata Ventín, na maior parte do seu percorrido, non é posible o paso dunha cadeira de rodas ou un carriño dun bebé, xa que as farolas están, como vostedes saben, no medio da propia beirarrúa. Entón rogamos que o Concello realice o traslado das mesmas, obviamente dentro do posible, e senón que se teña en conta unha posibilidade que sería poder facer unha ampliación desa beirarrúa. A de Abelleira, do Alto do Caño ata Ventín. Sí. Vale. Entre a maleza e as farolas é imposible transitar por aí. Sí. Vale, mirámoslo. Vale, temos coñecemento de que o Concelleiro de Obras estivo paseando pola parroquia da Villeira recentemente e nada, queríamos saber se tuvo prazer de ir ver a famosa fochanca do Vilar, que dentro de pouco xa vai ser sitio turístico do Concello. Mencionámoslo xa en plenos anteriores e se ten pensado enviar a Brigada de Obras e proceder á reparación da mesma dunha vez por todas.
Pois, por desgracia, fochancas témolas en moitos sitios. Na Velleira está prevista unha intervención agora, na carretera que vai ali a igrexa. Cando se faga esa intervención, trataremos de aproveitar para rebachear os desperfectos que existen en moitos viais. Sí, bueno, que xa non son só desperfectos, está facendo daño aos vehículos que transitan por aí, é bastante perigoso para todo o camiño. Como lle digo, por desgracia, encontrámonos con unha falta de mantenimento absoluta dos viais e hai moitos que están en moi mal estado. Vamos reparándoos ca dilixencia que podemos dentro dos medios que hai e, bueno, trataremos de facelo pois cando se faga esa obra para, bueno, optimizar os recursos. Tamén a pasarela de acceso á praia de Ventín está nun estado lamentable, ten varias táboas rotas. Supónse que dentro de pouco imos poder ir xa á praia, e iso é un risco para todas as persoas que acceden. Esa pedimos unha subvención para... Bueno, pois repararemos os tabuleiros que están en mal estado. Algo máis? Sí. Claro, o Concello está facendo todo o posible por atender a todos os baches, a todas as fochancas e todos os problemas que hai, pero cando se fai un bacheo como que se presumeu da estrada ao Porto de Esteiro, que mínimo que quitar a grava solta que quedou na estrada. E non é pouca. Faltalle unha parte desa intervención, vale? Pois avisar, poñer un cartel, unha sinal de que está a grava solta. Porque é un perigo que todos sabes que esa grava salta co paso das rodas e que calquera pode tropezar ou demais. Moi ben. Vale, o camiño que sube para as casas que están na entrada de Laxeiras tamén está cheo de fochancas e tamén patina a grava e rogamos que se tomen medidas para solucionalo. Laxeiras en Louro? Non, Laxeiras aquí en Serres, na entrada de Serres. Vale. As proteccións da rotonda da Tremenda, que xa levan uns meses en amañar. Bueno, eso transmitiremos ao órgano competente que... Si, é que non me deixou acabar, e velle dicir que por favor solicite que se arranxen o antes posible, pois sigue sendo... A protección se refire á barandilla? Sí. A barandilla foi un sinistro dun vehículo que non tiña seguro, vale? O cual retrasou a tramitación, pero esa vai ser reparar xa agora, Vale, estupendo. Esa non é de carreteras, esa é unha barandilla dunha acera, non é unha protectora de un... sí, vale, sí. Vale, a Asociación de Veciños da Ostreira fixo unha petición ao Valedor do Pobo para que algúns lugares da parroquia da Velleira non quedaran fora da cobertura da fibra. A contestación foi derivada a Antega, que é a Asociación para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, e dixo que esas vivendas quedaban fora do plan de cobertura. Polo tanto, os veciños de Ventosos, Viña e Somorto, que están a uns escasos 200-250 metros de onde si vai haber fibra, quedan discriminados. Entón, rogamos ao Concello que interceda e demande o servizo para estes veciños ou que mesmo intente facer por si mesmo a instalación necesaria para que eses 17 fogares non queden fora da cobertura de fibra. Levamos tempo facendo esas xestións, de feito, pois outro día tivemos unha reunión con Telefónica, que é a que está facendo ese despregamento de fibra, vale? Incidimos en particular en parte do casco, que tamén queda sin fibra, e nesa zona da Velleira, que tamén queda sin fibra. Quedaron de darnos unha resposta. Cando foi eso, perdón? Bueno, levamos varios meses facendo ese tipo de xestións, pero outro día por fin se acercou unha persona de Telefónica, bueno, un responsable da zona aquí, e estuvemos vendo as zonas que quedan sin fibra, porque, bueno, eles o plan que teñen, pois meten, se está máis de 500 metros das caixas de distribución, pois non entra dentro dese plan, digamos. Estuvemos vendo varias zonas que quedarían sin cobertura, a posibilidade de que eles o fagan por motu propio, ou, bueno, que busquemos algunha vía para poder facelo.
pero levamos bastantes meses con esas xestións. Si, a ver, é que ao final estás recibindo unha subvención enorme polo traballo que ten que facer co despregue da fibra, que discrimina así por estar a escasos 500 Bueno, metros. esa subvención dalla ao Ministerio. O Estado. Sí, dalla ao Ministerio. Sí, non digo o contrario. Nada máis. Moi ben, gracias, señora Sambade. Eu solo teño unha pregunta. Logo da inversión de centos de miles de euros que se fixeron en esos contenedores soterrados que nunca chegaron a usarse, tense pensado facer algo con eles? Están aí ocupando espacio e eu creo que poñendo de mal humor cada vez que se ven, porque foron cartos públicos enterrados aí de unha maneira que non tuvo sentido. Non sei se Bueno, nos intentamos en varias ocasións ca empresa actual concesionaria da Mancomunidade que viñeran para levantalos e ver o estado no que está. A verdade que era unha xestión que estaba prevista facela, pois creo que hai ano e medio, pero, bueno, coa raíz do COVID quedou aí paralizada, pero sí que haberá que tomar algunha decisión ao respecto, porque, bueno, eu penso que non é viable utilizalos o do tempo transcurrido, pero haberá que levantalos. De feito, os que están na zona de Portos, ali ao lado do Parque Infantil, eses se van a retirar, xa está, eso sí que xa está... Está moi deteriorado. A parte de deteriorado, é un peligro, porque se levantan as tapas e pode perfectamente caer un rapaz ali dentro. Eso sí xa está, bueno, en marcha o proceso de retirada, vale? Bueno, porque había distintos organismos aí que interviñan en ese asunto. Quizás, se é posible, aproveitemos cando veñan a retirar esos para que nos levanten estos e ver como están. Nada máis. Señor Quintela. Unha pregunta primeiro. No pleno anterior, no de febreiro, lle preguntaba sobre a reparación da pasarela no Paseo de Louro, na Praia do Espadanal. Contestou que estaban pendentes de que Costas lles comunicara se o facían eles ou non. Que adianto hubo, vai reparar Costas, vai reparar o Concello. Bueno, Semana Santa está a 14 días. A información que temos, que non é por escrito, pero, bueno, temos o compromiso de que o van a facer eles e que o van a facer en breve. Antes de 14 días? Non, bueno, o sea, Semana Santa vai así. A min falarome de finales de marzo, pero, bueno, marzo acaba hoxe. Efectivamente. Vale. É un rogo. Yo rogo ao Goberno Municipal que mediante modificación presupuestaria, transferencia de créditos ou a que sea con 20, doten de maior orzamento a partida destinada ás axudas ás entidades deportivas e así poidan recibir máis diñeiro. Moi ben, pois valoraremos esa posibilidade cos organismos correspondentes, bueno, neste caso cas áreas do Concello correspondentes, vale? Nada máis? Nada máis. Moi ben, pois entonces rematamos o pleno e convidarvos a todos en nome da parroquia, do párroco, aos actos de Semana Santa. Basicamente transmitiume que vos convidara da súa parte a procesión do Viernes Santo, que é a que se suele acudir, vale? E nada máis, que disfrutedes das días de ocio se os tendes, vale?